imos comenzar. Bo día a todas e todos. Director xeral de Cultura da Xunta de Galicia, vicerreitora de Cultura, Lingua e Patrimonio da USC, codirectoras do curso, relatores e asistentes. É moi grato abrir as portas desta institución para dar comenzo á 8ª edición dos monográficos Jacobus titulada Encamiñarte, obras, mestres e camiño. Facémolo coa convicción de que o encontro entre este museo e a universidade constitúe un reforzo mutuo, unha alianza, unha colaboración que nos permite pôr en valor o noso patrimonio con todo o rigor. O museo non se pode entender só como un lugar de custodia. Sempre foi e segue sendo un espacio dedicado ao estudio e á investigación, motores que lle dan sentido a todo o que facemos. Sen un estudo riguroso e constante, as pezas quedarían mudas nas súas vitrinas. É a análise científica a que lles devolve a súa voz e a que as sitúa no seu verdadeiro contexto histórico. Baixo esta premisa, a nosa colaboración co Grupo Jacobus é un exemplo claro de como o traballo compartido permite transformar o mero dato nun relato de calidade. Convertemos así o museo nun espazo de conexión onde o coñecemento non só se garda, senón que se crea. Un proceso que hoxe reforzamos con este curso para poder devolver á sociedade un discurso patrimonial rigoroso. Un exemplo inmellorable desta labor é a recente incorporación dos relevos de San Lorenzo de Carboeiro. A súa chegada baixo a fórmula do comodato de longa duración constitúe un éxito institucional, da xestión institucional e de cooperación entre administracións, pero representa para nós, ante todo, unha oportunidade científica excepcional que parte da investigación levada a cabo polo profesor Prado Vilar para a súa identificación e recuperación. Contar con estas pezas na nosa sede permítenos seguir afondando na pegada e na proxección do mestre Mateo. E o museo asume así o reto de protexer a obra, pero ao mesmo tempo reforzar o compromiso coa investigación para producir novos discursos que enriquezan o noso coñecemento das rutas xacobeas. Agora xa quero destacar a dedicación das directoras do curso, Ana Pérez Varela e Clara Reigosa Lombau, que deseñaron este programa poñendo a calidade investigadora no centro de cada sesión. O meu agradecemento esténdese tamén aos membros da Secretaría Técnica polo seu traballo que é imprescindible na organización desta edición. E quero facer, lóxicamente, un agradecemento especial para os poñentes e especialistas que nos acompañan. A súa xenerosidade en compartir o seu saber e a súa excelencia investigadora son, en definitiva, o que dá vida a estas xornadas. Tamén a todos os asistentes, moitas grazas pola vosa presenza. Agardo que este curso sexa de moito proveito e que as reflexións que aquí nazan nos axuden a seguir encamiñándonos cara a un coñecemento máis profundo do noso patrimonio. E xa, sin máis, procedo a presentar a quen me acompaña nesta mesa. En primeiro lugar, intervirá Clara Reigosa Lombao, codirectora do curso e facultativa deste museo. A continuación, tomará a palabra Ana Pérez Varela, tamén codirectora deste curso e investigadora do Grupo Jacobus. Seguirálle a Ana Cabana Iglesia, a quen lle agradezco a súa presenza hoxe connosco, que é a vicerreitora de Cultura, Lingua e Patrimonio da USC. E, finalmente, pechará este acto, a quen tamén lle agradezo a súa presenza hoxe con nós, Anxo Lorenzo Suárez, director xeral de Cultura da Xunta de Galicia. Moitas grazas a todos por acompañarnos neste curso. Bueno, gracias, Esperanza. Empezo saudando a toda a mesa. Gracias por estar aquí. En primeiro lugar, quero dar a benvida ao Museo das Peregrinacións a todas as persoas que estades aquí e a todos os inscritos e inscritas que mostrastes interés tanto no seminario organizado pola Universidade como por, grazas por achegarvos ao museo, e aproveito tamén para invitarvos a coñecer as salas do museo ou hoxe ou nos próximos días. Eu, simplemente como técnica do museo, quería falar un pouco da organización deste seminario que codirixo xunto con Ana Pérez Varela. Simplemente quería agradecer o traballo, primeiro á Universidade e ao Grupo Jacobus por contar con nós e por ter en conta o museo que está tan próximo á facultade e que
e do noso interese seguir, facer vincular os traballos que se fan no museo, sobre todo a investigación, con todos os proxectos que se fan na universidade, así que pola nosa parte, moitas grazas. Quería agradecer especialmente a Ana Pérez Varela, codirectora do curso, pois por axudarme entre as dúas montar e sobre todo aportar esta parte máis académica. Teño que decir que a nivel persoal faime especial ilusión codirixir este curso con Ana, porque Ana foi unha das miñas profesoras cando aínda tiña, creo, un contrato predoctoral na universidade. Entón, pois faime ilusión coincidir aquí con ela, porque a verdade é bastante... Non é fácil o camiño ata chegar aquí e pareceme pois unha alegría poder codirixir este curso con ela. En segundo lugar, quería agradecer a todo o persoal do museo, a todo o equipo técnico que traballa na Casa Gótica e que é fundamental para preparar calquer aspecto máis vinculado pois igual ao apartado teórico que imos comentar enseguida Esperanza e eu, pero tamén pois a todo o persoal do museo que traballa aquí na sede de Platerías, seguridade, vixilancia, tamén o técnico, especialmente Alexis, que está aí arriba, é a persoa que se encarga do sonido, das proxeccións, e eu traballo día a día con ele e é fundamental para que hoxe todo isto este así montado e se escoite e se vexa tan ben. E nada máis, finalmente, pois desexarvos que estedes a gusto neste museo. Como dicía ao principio, invitámosvos a volver sempre que queirades e tendemos a man pois, a Universidade e ao Grupo Jacobus para volver a organizar calquera outra actividade deste tipo no futuro. E sin máis, pois moitas gracias e dou a palabra a Ana Pérez Varela. Ola, bos días, benvidos a todos os presentes a esta nova edición dos monográficos Jacobus. Todavía lembro cando Juan Monterroso tivo a idea de este tipo de cursos monográficos e xa vamos pola 8ª edición. Teño aquí anotado para que non se me esquecera comentar que xa van 2 edicións na Catedral de Santiago, codirixidas por Ramón Izquierdo, no Museo Provincial de Lugo tamén 2 edicións e tamén no Museo Diocesano da Catedral de Lugo, codirixidas por Milena Cortés, Patricia Cupeiro e nas institucións museísticas Aurelia Balseiro e Marcos Calles, respectivamente. E tamén estivemos no Museo de Pontevedra, nun monográfico dirixido por Sara Carreño e Diana Dúo e Agarledo por parte do museo. A semana que ven temos o monográfico, 9º monográfico, esta vez coincidiron bastante seguidos, en San Francisco. Entón, sei que algúns dos asistentes a este 8ª edición van a ir tamén a 9ª. Como vedes, pois non paramos de medrar nesta idea, xa estivemos en varias cidades, en varios museos, e penso que iso tamén fala pois, de como consolidar esa trayectoria de Jacobus como un grupo referente nos estudos da arte galega dentro de todo o territorio da comunidade e pois como única cidade, única universidade que temos estudos de Historia da Arte, o grado de Historia da Arte, pois contar cun grupo de investigación tan dedicado a esta materia coido que é moi importante. Esperamos que se sigan sumando cidades, institucións, e tamén que as que xa o fixeron pois repitan, porque xa, como vedes, pois xa en Lugo e na Catedral tivemos varias edicións e que isto se trate pois non de algo estancado, sino dunha sinerxia que poida dar tamén frutos constantes. Estos monográficos enmárcanse dentro das nosas actividades de divulgación, van precedidas dunha investigación rigurosa e seria por parte de todos os poñentes, pero despois está esa parte igualmente importante de abrirse a cidade, abrirse os museos, traballar a pé de obra e transmitir todo ese coñecemento á sociedade, porque se realmente as nosas investigacións se quedan dentro da facultade ou se limitan ás revistas científicas, pois non teñen utilidade. E non falo dunha utilidade, como parece que se entende hoxe en día, transferencia, non sempre nun sentido económico, sino nun sentido de trascendencia, de significado para a sociedade, que realmente a que lle temos que falar coas nosas investigacións. Como non me quero estender, sí que me vou repetir nos agradecementos, neste caso a min tócame agradecer sobre todo ao museo que nos acolle, a Clara e a Esperanza, pero tamén a todo o equipo do museo que nos atendeu e o equipo técnico que está aquí pendente, de que todo vaya sobre rodas, igualmente a Secretaría Técnica, formada por tamén investigadores do noso grupo Jacobus, María, Azucena, Pablo e Iago, que están aí tamén coidando, que non nos falte de nada, e por suposto tamén
aos poñentes, aos meus compañeiros do Grupo Jacobus por prestar o seu traballo a este monográfico, por Juan Monterroso por seguir confiando en nós, as investigadoras máis jóvenes, para dirixir estos monográficos, e, por suposto, ao público, porque sin vos nada desto tería sentido, non? Gracias por seguir acompañándonos un monográfico máis e esperamos que sexan moitos máis, non? Pola miña parte, eso sería todo. Moi bo día a todas e a todos. Bueno, quixera saludar primeiro, evidentemente, o director xeral de Cultura da Xunta de Galicia, a directora do Museo das Peregrinacións, o persoal facultativo que me acompaña, que está aí do museo, e as colegas da Universidade de Santiago de Compostela, e a todas as persoas asistentes. É para min un placer poder participar nesta sesión inaugural na miña condición casi recén estreada de vicerreitora de Cultura, Lingua e Patrimonio. Coido que é difícil ir a un acto que encaixe mellor que as miñas áreas de goberno, de traballo e de responsabilidade. Todo parece concitarse neste encamiñarte, neste encamiñarte mestres, obras e camiños, que é o título deste 8º monográfico que o Grupo Jacobus protagoniza. O Grupo Jacobus dentro da USC non necesitan presentación ningunha, estou seguro que en ningún institución museística tampouco, pero permítanme dicirlles que é un grupo absolutamente de calidade excelsa, que é moi recoñecido e prestixioso, que leva como investigador responsable o profesor Juan Manuel Monterroso Montero, e do que son membros unha boa parte das persoas relatoras que estarán estas dúas xornadas aquí no museo. Van demostrar, como é costume en todos eles e elas, o seu bo facer no estudo e na divulgación de todo o que ten que ver co patrimonio cultural de Galicia. E farano nesta ocasión valéndose de dous ámbitos que coñecen moi ben, como son as rutas xacobeas e o fondo e as pezas novedosas e non tan novedosas que forman parte do fondo deste Museo das Peregrinacións. Ao longo destas edicións falábase chegar ao 8º de algo xa é moito, e xa prever o 9º, o 9º monográfico en apenas un tempo, é un traballo inmenso. Estes ciclos de divulgación eu creo que están mantidos polo Grupo Jacobus, converteronse nun espazo de referencia no que ten que ver coa divulgación do patrimonio artístico galego. Este 8º e sin duda o 9º van continuar unha traxectoria que xa teñen consolidada, que reforza un compromiso cunha investigación absolutamente de calidade, de excelencia, co establecemento de sinerxías moi importantes, e acabamos de oílo, con institucións museísticas galegas, e de transferencia de coñecemento á sociedade. O seu traballo sostido, o seu compromiso coa cultura e coa difusión do noso patrimonio artístico, eu creo que son un referente e é ben sabido por todos. Quero acabar simplemente unhas palabras expresando o meu agradecemento ao equipo organizador, aquí as organizadoras e todas as persoas que foron saindo xa con nome propio nesta presentación, as persoas relatoras, as asistentes sin dúbida, e a todas as institucións, as colaboradoras, porque falamos do Grupo Jacobus, pero tamén colaboran un instituto e un centro da universidade, como son o CISPAC e o IUS, o Instituto de Humanidades da USC, que fan posible, que arroupan a iniciativa e que fan especialmente, evidentemente, ao Museo das Peregrinacións que acolle hoxe e mañá as xornadas. Desexolles a todos os presentes que teñan unhas xornadas fructíferas, estimulantes, cheas de bons encontros, e dado o lugar no que nos atopamos, agardo que teñan unha excelente peregrinación intelectual da man do Grupo Jacobus e do Museo das Peregrinacións. Moitas gracias. Ben, moi bons días a todos e a todas. Eu tamén quero darvos a benvida a este auditorio do Museo das Peregrinacións, darvos a benvida a este curso, a este encamiñarte, e o que teño que facer basicamente é felicitar as persoas que o fan posible. En primeiro lugar, o Grupo Jacobus da Universidade de Santiago de Compostela,
polo feito de pensar no Museo das Peregrinacións para facer a edición deste ano aquí en Santiago de Compostela, aquí no museo. Por suposto tamén a Clara como co-responsable deste curso, e neste caso, como xa se comentou, facultativa deste centro. A directora, obviamente, a Esperanza Gijiré, directora deste museo, xa desde hai uns anos, a todo o resto do persoal do museo que fai posible, en fin, que está todos os días, obviamente, abrindo a porta e contribuindo a difundir a cultura desde este centro, e tamén fai posible e colabora nesta edición, neste curso, e quero, por suposto, aproveitar para saudar a Ana, a nova vicerreitora de Cultura, Lingua e Patrimonio, e que, bueno, nunha semana escasa, pois xa está por aquí, desexarlle todos os éxitos do mundo, e, por suposto, xa, en fin, teremos a ocasión de falar e de atoparnos noutros ámbitos. Oindo as palabras das coordinadoras do curso e tamén da vicerreitora e da directora do museo, creo que está claro que este tipo de cursos, este tipo de encontros benefician a todas as partes. Obviamente, para un grupo de investigación, como é o caso de Jacobus, integrado con boa parte do profesorado do Departamento de Historia da Arte, este curso ten unha evidente utilidade e unha evidente proxección de cara ao que é a vosa actividade como docentes e investigadores, dado que este é un museo que está, obviamente, aberto todos os días, facendo tamén investigación, captando fondos, conservando eses fondos e divulgando a través de diferentes formatos. E eu, evidentemente, que proveño do ámbito universitario, non teño ninguna dúbida de que iso é así. É dicir, os centros universitarios, os departamentos, os grupos de investigación, precisamos desa vinculación co traballo que se realiza por parte, neste caso, dos centros museísticos de Galicia. Desde o punto de vista do museo é a mesma necesidade, é dicir, ao final un museo, como é o caso do que estamos, é un museo que dentro do seu organigrama, das súas competencias e das súas funcións, realiza moitísimas actividades nas que tamén, en moitos casos, necesita esa hibridación, esa vinculación, ese traballo máis técnico, máis especializado, que ás veces se pode atopar na casa e outras veces hai que buscalo, obviamente, a través de outro tipo de interaccións, non? Por lo tanto, como digo, desde calquera punto de vista, esta vinculación entre este museo, Museo das Peregrinacións de Santiago, e un grupo de investigación, como é o caso do grupo Jacobus, pois creo que nos beneficia absolutamente a todos. E, en definitiva, favorece o coñecemento, favorece tamén certos aspectos da especialización e do traballo máis técnico que como digo, que pode interactuar nas dúas direccións, e nese sentido, pois un centro que, ademais, como comentaba agora a directora, pois ao final está, ademais da súa actividade ordinaria, pois ao final chegan, como foi o caso, pois esas dúas pezas do Mosteiro de Carboeiro, do tímpano de Carboeiro, que grazas a ese comodato de longa duración, pois eu agardamos todos na Consellería, obviamente, que non volvan a Barcelona, que volverán a Carboeiro, nos agardamos que sí, en algún momento poidan volver a Carboeiro, poidan estar en Carboeiro, pero polo de pronto eu creo que votarán aquí uns cantos anos e votarán moito tempo, e polo tanto esas pezas que engrosan nestes momentos a colección do museo, pois tamén permite investigacións e permite afondar na súa natureza, nos seus elementos máis relevantes, e polo tanto non só aumentan esa colección dos fondos do museo, sino tamén as posibilidades de investigación e, polo tanto, de traballo técnico. E esa é a misión do museo, eso creo que o temos claro, non? Temos unha visión moi social, cada vez máis, esa definición agora mesmo xa dos museos cunha función social, cun plano social moi evidente, e, desde logo, de poder, obviamente, desde os museos, igual que desde os departamentos das universidades, e, como é o caso tamén, poder intervir nos debates do noso tempo, non? Porque estamos, obviamente, sometidos a debates de moi diferente tipo, e seguir máis lonxe, pois aquí ao lado, na Praza do Obradoiro, hai agora mesmo un debate moi bonito, moi interesante, sobre a conservación do patrimonio. Entón, bueno, un debate que eu creo que é moi interesante, e onde, por parte dos poderes públicos, por parte tamén da parte máis técnica dos especialistas, por parte dos arquitectos, por parte dos conservadores, pois obviamente é un debate moi interesante,
que nos debe facer tamén ser capaces de ofrecerlle á cidadanía, bueno, por suposto, os xestores, neste caso do patrimonio, pero especialmente á cidadanía, reflexións, puntos de vista e datos que sexan o máis científicos, realistas e posibilistas e pragmáticos, non? Eu creo que nese sentido, ainda que xa sei que non é o obxecto deste curso, pero sí que como especialistas, en definitiva, non? Todos os que estamos aquí, cada un dentro do seu ámbito, somos especialistas e temos que ver coa cultura e temos que ver co patrimonio. Pois eu creo que este tipo de cursos son enormemente interesantes en todos os sentidos, por lo tanto, que teñades unhas moi boas 2 xornadas, 16 intervencións, se non contei mal, 17 relatores, así que vamos, eu creo que non vos ides a aburrir en absoluto, así que nada, que teñades unha boa xornada e que non sexa esta a última vez que ben sexa neste Museo das Peregrinacións ou calquera outro museo xestionado pola Xunta de Galicia, estamos abertos, evidentemente, ás vosas necesidades, que non sexa, como digo, a última vez que este curso se realice nun centro destas características. Grazas.